Pois precisamente onte a Coruña chegaban 5 cruceiros con 16.000 persoas e agora o Porto de Vigo vive a semana de maior concentración de cruceiros de todo o ano. Ata o domingo, 7 buques e máis de 20.000 viaxeiros han pasar por unha cidade onde se nota bastante a súa presenza. Andrea. Sí, notase e moito porque dous grandes cruceiros, o Carnival e o Borealis, atracaron esta mañá neste Porto de Vigo con máis de 5.000 cruceiristas a bordo. A meirande parte deles son británicos, moitos deles decidiron pasar o día aquí, coñecendo a cidade olívica, e outros optaron por coller un autobús para explorar outros recunchos da xeografía galega, como por exemplo as Rías Baixas, Tui ou mesmo chegarse ata Santiago de Compostela para coñecer a Catedral. Unha moi boa semana para Vigo en canto ao turismo de cruceiristas, porque con estes dous que chegaron esta mañá van xa 5 e cando remate a semana xa terán pasado por aquí un total de 7 cruceiros que deixarán máis de 20.000 turistas na cidade. Ademais, contábannos estes que chegaron hoxe pola mañá que onte puideron gozar da eclipse dende as augas galegas. É un dos dous cruceiros que hoxe visitan o Porto de Vigo. A bordo 5.000 pasaxeiros que desembarcan na cidade fascinados coa experiencia de vivir a eclipse a bordo. Contannos que foi unha experiencia única, fascinante. Un momento máxico que viviron con emoción a bordo. Ata o domingo máis de 20.000 viaxeiros pasarán por Vigo a bordo de 7 buques. Que desde el lunes ha estado llenísima de gente. Al principio de la semana estaba lleno de ingleses, hoy muchos americanos, no sé por qué, pero los cruceros vienen llenos de gente y todos con ganas de comprar y conocer Vigo. I'm in Vigo, have a look round. Very convenient, straight from the port and straight in, so yes, just enjoy the city. No, les ofrecemos una guía alrededor de Vigo, les llevamos a Samil, a Castrelos, al Castro. Welcome, Vigo, Galicia, Spain. Oysters very good. The world is hard. I love you. Visitan a cidade e gozan da gastronomía local. A súa presenza notase de xeito especial nos comercios da zona e na hostalería. Tenemos mucho más movimiento, más clientela, más de lo normal que en todo el año. Tenemos mucho pulpo, muchas ostras y de todo. A veces incluso hasta hay colas aquí, porque se llena todo el local. Por los chinos, los italianos, los franceses, los mexicanos suelen consumir tanto ostras como comer. 2 por día y hay días que viene 1, por ejemplo. Pero hay un continuo de cruceros en este mes que estamos de agosto. Para o vindeiro ano, a autoridade portuaria asegurou xa o amarre de 128 cruceiros e estímase que 310.000 turistas chegarán a bordo.